La verdad que parece muy útil esto que acaba de José María, porque es cuando uno se presenta, bueno, no me presenté, no me presenté también, puede ser los reformadores prietos, de la teoría contemporánea, dirixo, coordino unha rede que se chama Revolta 2, dedicada exactamente a falar destes temas, con outro grupo de investigación diferentes da Universidade de Vigo, da Universidade de Santiago, vinculados á economía agraria, a economía ambiental, a enxeñería, a historia. E, por certo, que os meus colegas non o dixeron, tamén colaboramos neste curso en o seu financiamento a través de eso. E empezo por primeiro que acabar con o negocio, e non sei por qué. E logo coordino un grupo de investigación que ten unha orixe antiga, que tiña 30 anos, que foi formado no seu día por Ramón Villares, e que hoxe está formado por unhas 18 persoas, que grabamos unhas 25 ou 30 teses sobre estes temas. Por lo tanto, non é o meu coñecemento de moita xente, desde aquel libro famoso que xa ten 35 anos de cumplir, que se dice pronto, que se chama La propiedad de la tierra negra. Donde se explicaba gran parte, la Villares, donde se explicaba gran parte, pues había muchas preguntas desde el libro, pues daban ideas para hacerse muchas preguntas que os están en este curso. Y no solo a ustedes, sino a ustedes como por ejemplo saber, Famos a presentación porque, ainda que se quería, supoño, sempre que un historiador fala do pasado, pois vou falar do pasado. É dicir, non vou contar o conto. Que ás veces como os que son profanos entenden que falamos do pasado. A pregunta é que facer coa terra que temos, aprendamos no pasado e de nós mesmos. Esta é a idea que eu plantexo na presentación. A verdade é que isto de separar a propiedade e o uso da terra, que é o que aquí se plantexa, e xa se plantexou en un tempo, é sobre todo diálogo, porque no fondo é un triunfo da historia agraria. O sea, é desde que se hizo a Revolución Francesa, se inventou o Código Napoleónico e todos os códigos de propiedade, e se definiu o sistema de propiedade perfecta, indivisible, privada, que hoxe coñecemos, que é unha cousa moi recente, que empeza no Reino en Escocia, en Inglaterra, e depois pasa a Francia, no século XVIII, a idea de propiedade e uso estaban separadas. A xente tiña dereitos. Se non preguntan na casa o que era o foro, ou era o foro. O foro era eso. Non tiña dereito a unha cousa, non tiña dereito a outra. Non tiña dereito a desmazarse, non tiña dereito ao árbol, e outro tiña dereito á terra. E outro tiña dereito a toda a finca. E outro cobraba un ganar por eso. Por que? Eso se foi disfrutando co tempo. Os dereitos que a xente tiña. E se non, mirade para a Catedral de Santiago, e veréis que todo o que hai ali é millo e pataca. Por lo menos na fachada do barrio. O que hai dentro é centeno, pórtico da gloria, pero o que hai fora é millo e pataca. E como chegou a millo e pataca? Porque cobraban rentas. Sabían o que facer coa terra, pero facían cousas distintas que facen coa terra. Era traballar, eles pagaban as rentas, e iban a ser máis rutinario, pero non falarei do pasado, sino que intentarei que falemos ou pensemos históricamente o presente. José María deu un montón de ideas que cada máis deu xa tenían preparado esta presentación e entonces me insistió que fora breve, serei breve, me insistió que me plantexe algunas cuestións que no fondo creo que son as que plantexo aquí e se algunas outras quedan xa me plantexará isto. Digo, xa plantexará no debate, quero dicir que non dou resposta a todo o que ti decías, que era todo moi interesante e que como a mí me gusta plantexar estas cousas, non vai ir contra o corto xa está, senón que se trata de discutir. Como saltan chispas no debate, como bien decía Armando, porque desas chispas, desas faíscas, é de onde sacamos a intensidade do coñecemento, ¿no? E do futuro, das ideas. E de verdade, eu, que sigo a obra de tempo e que vexo isto, para mí isto é, digamos, produto do diálogo. Hai moitas ideas, moitas cousas que fan os enxeñeiros e que non se aprendemos delas e que nos obligan a pensar o pasado. E o que estou comprobando que tamén cousas que nos facemos e que escribimos, moitas escribimos demasiado, pero algunhas algo vão aprender de actual dentro do máis, non? Porque efectivamente a comunicación non sempre é fácil. Quero que pensemos históricamente o presente, iso se trata desta sesión, pero na miña, e con
un enfoque que é holístico, que non entrar nos detalles, senón ver todo no seu conxunto, incluso a mellor demasiado holístico, e desde logo positivo. Para, isto é anotándose moi falando vos, para facer o que decía José María, porque efectivamente estamos no momento de resetear. Pero as sociedades, a terra, as culturas, non se poden resetear. O sea, a idea está ben, eu creo que hai que facerlo. O sea, o puxen aquí con mayúsculas, hai que resetear. Pero para resetear hai que saber que traemos do pasado e que levamos ao futuro. Que do pasado temos que desfacernos, de que pasado temos que desfacernos e que pasado temos que incorporar. Porque o pasado non todo é bom. O pasado da explotación, o pasado do foro, hai moitos pasados que non son bons e hai moitos presentes que tampouco son. Por eso quería empezar por aquí, porque o pasado é un lastre. O pasado é aquilo que nos quere desfacer, e se non pensade na historia da extensión agraria, que estaba feita para acabar co pasado. É algo que eu sempre digo nos ambientes de enxeñeiros, que sempre tenes a idea de extensión agraria foi maravillosa. A extensión agraria tiña como función acabar co pasado, e acabou co pasado, como un Fénix. Non digo que non houve tercero, pero tengo de facer eso, e fixo perfectamente. E ademais con todo o coñecemento disponible de todas as ciencias sociais, agronómicas, de toda a enxeñería social que aparece despois do Segunda Guerra Mundial. Por lo tanto, o pasado é un lastre. Cando se fai unha revolución se rompe o pasado. O pasado é un lastre que ten límites que hai que superar, pero hai que saber que é o que hai que romper, ¿no? Para non facer como os británicos que tiramos, os ingleses do adulto, que tiramos o dedo coa obra sucia, ¿no? Cando o lavamos. Vamos, a ver se non tiramos o dedo tamén, se só tiramos o lixo. Moitas veces no pasado tiramos o lixo e o neno. O pasado é un invento. E con isto diredes, nos está dicindo que os historiadores que fan contar contos e inventar. Non. Todo o pasado das sociedades no presente é un invento. É unha recreación interesada que o presente fai do que foi o pasado. O pasado é inmenso, e escollemos o que queremos ver. En Galicia estudiamos moito o pasado agrario. En Cataluña tamén estudiamos, ahora xa non. No resto do Estado español ninguén se ocupa da historia agraria. En Italia a historia agraria desapareceu. Se non nos pilla ninguén. Éramos dos mestres de 30 anos e se non nos pilla ninguén a historia agraria. Non existe isto. Por qué? Porque o presente temos que funcionar. Ou por solucionar os seus problemas do mundo rural, por agricultura. Non sei. Pero o pasado tamén é unha bagaxe. É coñecemento, é tradición no sentido máis novo do término, é aporte, é cultura partillada, é construcción social. Claro, para resetear temos que saber que hai de todo eso. Que de todo eso podemos aproveitar. É un manejo ambientalmente sostenible, que é o que estamos traballando nos agora. Estamos unha tese que vamos a ver pronto, que eu estou dirixindo sobre o uso do esterco na agricultura orgánica non tradicional, na agricultura orgánica intensiva. Cada vez que a agricultura do pasado chamamos tradicional, estamos dicindo que o bon son os fertilizantes químicos e todo o que demás. Agricultura orgánica, sustentable, móviles en estos momentos y para algunas cosas, y desde luego muy intensiva a partir de finales del siglo XX, como demuestra a fachada do Rado de Dura, que é de Santiago, porque sin unha boa agricultura non hai eso. E en todo o demais que é a programación. E tamén é unha construcción social, e esa construcción social é a que permite pensar que hoxe somos o que somos, en moitos sentidos. A historia é o pasado. E a historia que é? A historia é como hoxe coñecemos, pensamos, entendemos e utilizamos o pasado. Nas vilas e as cidades galegas están cheas de nomes de rúas e de estatuas que non sabedes quen son. Que nun momento determinado foron importantes. Que estaba xente de Núñez, non ninguén. En cambio, volvemos ao ramo do Pedro Barrios. Non sei por qué. O mismo pasa con todo o pasado. Tamén con o pasado agrario e con o pasado de urbanizado. Bueno, esta é unha introducción que fago e vou a ser breve, insisto. Os historiadores e eu personalmente teño vontade de falar moito, pero collemos uns minutos do tempo que tiña marcado. Creo de verdade que é importante que falemos. E con todo o conocemento
que tedes detrás de vos, todo ese conocemento que vos tedes humano e as preguntas que podedes facer e o que sabedes, máis o que aquí podemos aportar, é moi fertilizante. Que facer coa terra que temos? Bueno, pois a verdade é que, por empezar por onde iba a empezar, por onde tiña escrito que iba a empezar, teño que decir que a verdade é que estou moi honrado en abrir este curso, porque ademais sirve de primeiro homenaxe, me parece, non? Despois da homenaxe cristiana que se deu no seu día, sirve de primeira homenaxe académica para recordar a Rafa, non? A Rafa que é a alma de todo isto, antes se dixo, era noso amigo, e aí o sigue sendo, compañeiro, colega. Ele gostaba sempre de decir algo, eu discutía moito con ele, sempre discutíamos moito, por eso ao final sempre colaboramos moito, porque tíamos puntos de vista distintos e éramos capaces de establecer a mesma linguaxe para entendernos, ¿no? E iso era o creativo. E ele sempre decía algo que era moi provocador para mí, ¿no? Para mí e para todos, ¿no? Decía, eu creo que non sei se escribiu alguna vez. Eu escribindo no último libro que fixemos, que está aquí citado, un libro que está publicado na Universidade de Santiago, que se chama Poder e Territorio na Historia de Galicia, cuando está en castelán. Poder e Territorio na Historia de Galicia, e está editado por Xavier Arenal de Benito Portela, e que saliu publicado en xullo. E aí cito esta frase da Rafa, ¿no? Que a mí se me dá moito que pensar, ¿no? Decía que se nos fan escoller aos galegos entre lingua e paisaxe, escolleríamos sempre paisaxe. Es decir, que é aquilo que nos identifica. A lingua, no fondo detrás de eso había unha crítica antifilolóxica que eu comparto absolutamente, ¿no? O que identifica aos países, as culturas, non é a lingua. Os irlandeses son irlandeses e non falan irlandés, casi non falan. Aquí acabamos convencidos de que sí, pero que realmente, indicaba él, identifica os galegos e a paisaxe. Eu lle dicía que a comida, porque na comida xa vai todo, vai a paisaxe reciclada, ¿no? Como dice un amigo meu, e vai a cultura, e vai a propia lingua, porque todas as nosas comidas teñen nome galego. Pero a eso non o convencía e seguía insistindo na distinción entre lingua e paisaxe. Pero é certo que detrás da súa pregunta había unha gran verdade, non? E non fai falta remontarnos a Rosalía. O que nos identifica con nós, coa nosa cultura, coa nosa xente, con onde nacemos, é a paisaxe. É o territorio, é o que vemos, é o que recordamos. O que nos molesta é aquilo que era dunha forma e agora é de outra. Digamos, non sei se por unha lógica romántica e unha cultura romántica que está aí pelo século XIX ou por que razón, pero de logo é así. Creo que no fondo, aunque é un elemento de discusión e utilizado como tal, Rafa era bastante atinado nesta cuestión. O título do curso dito propiedade e uso da terra. Xa falei deste asunto. Esa división, esa distinción entre o que é propiedade e o que é uso. Non hai nada máis histórico que a terra que temos, que o mundo rural que temos construído e as súas formas de propiedade, de uso e de manexo. Porque a parte de uso habría que falar tamén de manexo. Non chega co uso, desde o punto de vista, por lo menos, do que vemos en términos de pasado, ¿no? Tamén é como se manexa esa terra. De ocupación, que é un concepto moi xeográfico, tal vez, pero como aquí hai xeógrafos, creo que algún xeógrafo por aí tamén, pois estarán de acordo, ¿no? Porque a ocupación é algo moi antigo. Cantos cascos había en Galicia? Cantas parroquias hai? Onde están? Sumades eso, que xa fixo Berruller, que era un xeógrafo francés hai 40 anos, e sale unha ocupación tan antiga, que non hai Dios, con perdón que lo resete. Estamos aí, durante tanto tempo, e aquí non veo nadie, só peregrinos. E os peregrinos robados. Vinieron os robados a Foz, que por eso fomos a festa e tal, pero pouco máis. Tamén os robados. Aquí non veo ninguén. Por esa xente sigue falando dos mouros, para falar dos casos. E dos franceses. Vinieron mouros franceses. Isto é pouco. Desde a caída do Imperio Romano non todo ninguén. Nós estamos en todas partes, en todas partes é unha cousa. E o gran de toda a flora é antes. Pero aquí vir, non veo. Non houve guerra, nada nos destruíu. Non houve, nin hoxe chegamos inmigrantes. Todos os que chegan por Alemania, non ven aquí, quedan en Madrid, no sur. Non temos unha densidade
de inmigración, por lo que sea, por non transformación non. Pero ese que nos dá unha continuidade que ten ventaxas e ten inconvenientes, de presencia do territorio e de ocupación. E hai séculos de adaptación da xente nese territorio. Facer a prova, calquera de vos. Todos vimos da aldea, ainda que neguemos, aquí non o negamos, que non lo sí. Mirade para atrás, chegades ao século XVII sin movervos da mesma aldea. Sin mover. Mirad as páxinas do INE onde están os apelidos. Buscade un apelido un pouco singular, están todos concentrados no mesmo sitio. Non se moven da línea que se fixo o apelido, que é a final da Edad Media, que é se establece. É unha continuidade absoluta. E iso é bom e é malo. Depende como é. Séculos de adaptación da xente do territorio é unha adaptación constante ademais das novas necesidades, que isto é bom. Isto que desde a historia agraria intentamos descubrir. Por isto non falamos de pasado tradicional, ni de agricultura tradicional. Non existe agricultura tradicional. Hai moreas de formas agrarias e de manexo diferentes da terra desde o neolítico. Cada unha adaptada e que se pode, digamos, equiparar o que está pasando no mundo e logo no sitio máis avanzado de Europa. En Galicia falamos do minifundismo do cultivo, non? Tamén apoiado para fazer unha crítica de como era a agricultura tradicional. A eso exactamente o mesmo, os ingleses se chaman mixed farming, e é unha maravilla. E se chama a revolución agraria do século XIX, que é o que facemos nós. Exactamente. O efecto da agricultura atlántica europea. O problema é como miramos para o noso pasado, os británicos chaman a revolución agraria, e nós chamamos de agricultura tradicional. Insisto, o século de adaptación da xente no territorio é unha adaptación constante ás novas necesidades define esta relación. Unha relación entre o territorio e a xente que hoxe nas novas lógicas da agroecoloxía, que ten unha raíz na grande historia da concepción, chamamos coevolución entre o home, a muller e a natureza. Eso é, no fondo, a nosa construcción. Non hai natureza de Europa, non existe natureza de Europa. Existe un manexo dos recursos naturais da natureza por parte da humanidade que desde o neolítico transforma constantemente e da lugares que chamamos paisaxe. A paisaxe é aquilo que nos vemos. Os paisanos nunca ven paisaxe, non? E, bueno, disfrutaste alguna vez un paisano de decir a un dos nosos abuelos que a paisaxe máis bonita. Nin van a montaña, van ao monte, non fan excursións. É unha visión moi urbana, que tamén é moi colonial. Eu sou moi urbano, sou máis urbano como semáforo. Como dice un amigo meu, porque me criei, pero bueno, son o primeiro urbano que recorda a miña familia. E agora me digo que era o mundo rural justamente desde o mundo urbano para ter eso animal, que a veces non. Xunto con esta adaptación hai conflictos entre usos da terra diferentes, como hai hoxe, entre clases, porque o DEAN e o Cabildo de Santiago seguirían toda a vida por eles cobrando a renta, en vez de ter que andar buscando os cepillos e levando o carretillo unha recaudación. Pero eso desapareceu coa Revolución Liberal, foi a auténtica revolución no século XX. Pero hasta entón, e desde a caída do Imperio Romano, durante 1000 e pico de anos, a Igrexa cobrou polo que a xente traballaba na terra. Non era o Estado, non era impostos. Bueno, que son moito máis duradeiro porque levamos. Non nos extrañedes que a cultura a cobrar. A Igrexa máis eterna que o Estado, por lo que agora. Había conflito entre clases, por lo tanto, entre intereses diversos. No pasado igual que hoxe. Bueno, a pregunta é, e aí vamos ao asunto de verdade, un futuro para o rural, iso que queremos? Vale, pois, conscientes como somos de que isto é moi difícil, porque creo que a sensación que ten todo o mundo que é moi difícil que Galicia, que o rural galego teña futuro, hai unha sensación de pesimismo que eu creo que non se corresponde
coas capacidades, potencialidades e, sobre todo, co que a xente está facendo. Logo digo que digo isto. Eu creo que en Revolta 2 estamos vendo isto. O sea, hai unha cantidad de iniciativas impresionantes e boísimas que a xente está facendo que só hai que conectalas para que se animen. Que tampouco é nada novo. Foi o que os nosos bisavós chamaban agrarismo. Que era iso. Logo veo o mito de que aquí a xente en Galicia non se asocia, porque é moi individualista. Pero o agrarismo foi, xunto con a migración, a gran epopeya colectiva do noso pasado. Queremos un futuro. Bueno, non é un problema que é un futuro para o rural, non é unha mala pregunta. Eu acabo de estar en vacacións en Menorca, collí un diario de Menorca, e ali había un debate interesantísimo sobre o futuro do rural menorquino, que é un rural potentísimo. O rural del caserío, queixo de Mahón, das vacas de leite con as nosas, etc. A cuestión é que participaba no debate. E cando un ve como aconteceba en Menorca, é curioso, porque é un sitio moi pequeno, pero ali estaba o director xeral de Desigual, que é menorquín, e vai a falar do rural. Non de Desigual, vai falar do rural, das estrategias, de como a experiencia, de como se viu o director xeral de Inditex, que iso que hai que aspirar, veñer a explicarnos como poder pensar o rural e, desde a súa experiencia multinacional, aplicar estrategias ou dialogar con elas. En Menorca conseguían. Aquí nos cuesta máis traballo, pero tamén podemos conseguirlo. Ou a mellor non hace falta porque xa temos conocemos. Temos difícil, pero non sei por que o temos difícil. Eu creo que iso é moi importante, porque creemos que temos difícil unha solución para o rural. E temos que ver o máis alá do que vemos a simple vista, non? Porque que vemos a simple vista? O sea, que nos enseñan os medios de comunicación, que é a nosa realidade? Os incendios incendiarios, xa está establecido. Os incendios, por outra razón, non existen. Cando un ve o telexornal e abre toda a Península Ibérica, só hai incendiarios en Eixo. No resto, non. Aquí sí. Facer a prova cando vamos a ver incendios e abre o telexornal na primeira e vered que en Cataluña, en Extremadura, en Monterrey, incluso pode ser porque había faenas agrícolas como o caso do incendio catalán e ninguén dice que ese señor era un incendiario. Aquí sí. Aquí establecimos esa idea e aí estamos rodeados de pirómanos. Claro, eses incendios devastan 2/3 da terra que temos. Non sei se 2/3 de monte con árboles, seguro que non, da igual. Temos máis monte con árboles, ou máis espacio forestal e arborado que seguramente ningún outro sitio donde chova que chova aquí e donde teñamos este balcón e donde teñamos o abandono, o prezo do leite, que non dá para vivir, pero bueno, isto levamos aí uns 35 anos e eu non vexo que a xente morra de fame. Entón, hai algo falta. Nos contamos os contos e todo o mundo se conta con nós. E non digo que este seña un conto, un pouco fixo unha pílula de sobre isto, pero creo que nos falta moita capacidade de iniciativa e de creernos que somos capaces de facer cousas. O abandono que dá peniña, se colleres algo de Galicia que está falando dos sitios abandonados, de que aquí non nace xente, de que quedan abandonados. Claro que quedan sitios abandonados, non vai quedar, se non fomos todos para as cidades. Pero hai un romanticismo aí absurdo. Quedan abandonados sitios que foron ocupados na expansión do século XII. Quen carallo, con perdón, vai vivir a donde foron a vivir os que se foron no século XII a buscar unha fronteira porque xa non tiñan onde estar? Ou no século XVIII? Esos sitios son os que quedan abandonados en gran parte. Non foron a provincia de Ourense. Quer dizer que, isto non digo eu, tamén demógrafos moi potentes como el de López Iglesias, non podemos pretender ter todo, o sea, non perdamos o tempo no que non ten sentido. Non podemos perder o tempo en que hai sitios da provincia de Ourense que xa desde hai 15 anos ten máis da mitad da súa poboación na capital da provincia, non perdemos o tempo porque efectivamente hai varios sitios. E iso é irreversible. Hai que distinguir, por lo tanto, que é reversible do que non é. Porque se non nos ocupamos de todos os problemas a veces non funciona así. E logo, que a xente vive nas cidades ricamente. E nas vilas, porque o problema das aldeas, en fin, é unha cidade de Besa, en Ribadeo,
e o que podo contar eu podo contar todo isto. Había 4 tendas, 5 bares, un casino que fixeron os americanos que chaman de Globo Banero, un casino, un casino, un edificio con escolas, durante toda a adiante. E hoxe, bueno, había 4 escolas, 5 escolas, na parroquia, e hoxe todo o mundo vive en lugar. Eso non se pode modificar, sí, pero como? E en todo caso, ese non é o problema. Pode modificar unha devesa, o que non pode modificar o 40, que acaba de dar todo, que ninguén vai vivir aí. E para iso hai que evitar unha limitación de presa, para que faga o que ninguén faría se non houbera limitación de presa. Se me chama caciques dos. Bueno, algumas respostas simples, pero algumas preguntas simples de longa resposta histórica. As preguntas sempre son máis importantes. E aquí se trata de aprender un pouco do pasado para non pelexarnos con muños de menos. A terra que temos, nós, todos nós, o país, Galicia, e por tanto hai que tomar decisións colectivas, pero a terra que temos cada un de nós, como se dixo antes. E agora a pregunta do abuelo, por que temos tanta terra? Por que Galicia, sabes cantos propietarios de fincas rústicas hai en Galicia? Que é un dato impactante que eu utilizo desde que eu expliquei a defender os vecinos. Sabes, tens unha idea de cantos propietarios de fincas rústicas? Cantos de aquí son os propietarios de fincas? Ou varios herdados? Podes levantar a mão? Ou ao revés, quen non vai herdar nunca terra? Hai algún de vos que nunca vai herdar nada de terra? Ningún piso? Vale, non hai terra, pero debaixo hai. Ninguna casa? Casa, vale, un só, bien. Entón, o futuro será así. Vale, isto é normal. Somos 1.700.000 propietarios de fincas rústicas nun país de 2.800.000 habitantes. Que facemos con esa terra? Canta xente toma decisións sobre eso? Xa deixando a parte pasada, ahora se trata. E por que temos tantas? Perdón, por que temos tanta propiedade? Por que somos todos propietarios? Sabedes por qué? O día que fixen esta pregunta foi no Instituto de Santiago e, bueno, te vou explicar e tal, e dicen, bueno, porque os teus bisavós lle quitaron a terra a alguén. De eso nada, que sempre fomos honrados. Claro, pero si é verdade que a propiedade é roubo, esa frase ten moitos significados, a alguén houve que quitar esa terra. Bueno, a Catedral de Santiago. Que foi xusto, por suposto. Eso lle chamou revolución. Foi a revolución liberal. Se lle quitou a terra a igrexa, o seu anato para darlo á burguesía e ao campesinado. E logo, como seguía aí o foro a medias entre os que cobraban a renta, que xa non era a igrexa, sino os señores, os de cidade, os comerciantes, ao final, houve iso que se chamou agrarismo, que aparte de para moitas outras cousas moi interesantes, que sempre se esquecen, serviu tamén para conseguir a propiedade da terra. Houve mortos por toda Galicia, en Oseira, en Villareira, en Narón, en Porto do Son, aquilo de non pagar, etc. Hoxe, os gandeiros son incapaces de cortar as autopistas na Operación Salida, que é o que tienen que facer. Se querían solucionar o leite, que coller os tractores, poñelos no padronelo, na canta, en Tui e en tal, e xa está. Pero non o fan, dan voltas polas villas. Os seus bisavós utilizaban a palabra boicot, facían loitas, en fin, eran termos distintos e a xente tamén morría, non? Pero sabían facer. E así vos conseguimos facer propietarios a todos vos. E a mí tamén. O meu tataravó empezou comprando a finales do século XVIII na desaparección de Godoy rentas do convento de Santa Clara era unha brega, era unha brega. Tiñan estrategias para convertirse, para poder facer coa terra o que quixeran. Iso é unha estrategia que sempre. Noutra versión entra a terra para que la trabaja. Esa versión, que é a versión, digamos, canónica socialista, non funcionaba desa forma, pero non foi por eso.